Foi unha das propostas que os socialistas levaban no seu programa de goberno, a instalación dunha cuberta para o parque infantil existente na Praza de Galicia. E a actuación será en breve unha realidade, ao ser incluída na relación de obras que o Concello realizará con cargo aos fondos do Plan Único da Deputación da Coruña. En total, o orzamento desta obra ascende a máis de 247.000 euros. A obra consistirá na construcción, como digo, de unha superficie que vai a cubrir todo o parque de máis de 600 metros cuadrados, construído en madeira laminada e con un techo translúcido e que vai impedir tamén que os rayos UVA afecten e produzan demasiado calor no parque infantil. Levará tamén paneis solares, co cual a iluminación que teña esta cuberta vai ser totalmente eficiente e tamén está previsto que teña certos mecanismos tecnolóxicos para poder cargar móveis, etcétera. Pero tamén é algo importante que vamos a cubrir tamén o acceso peatonal que dá ao parking, que nestes momentos entra moitísima auga por esa zona que está cerrada, que está xusto ao lado do parque, e desa forma podemos actuar tamén sobre ela e poder dar acceso ao parking do Concello da Praza de Galicia aos usuarios e non ter que entrar polas entradas laterais. Outra das cousas que ven contempladas é o tema dunha marquesina adyacente, que decir, no propia estrutura, para proteger aos usuarios dos buses, non? Dende o Concello destacaron a importancia desta actuación, xa que este espazo de xogos infantís é un dos que rexistra maior afluencia de nenos, ao situarse en pleno centro da vila. Con esta obra o Concello dá resposta tamén a unha bella demanda dos pais, que en breve poderán dispor dun lugar cuberto onde poder levar os seus fillos os días de chuvia e mal tempo. Nun futuro non descartan estendelo tamén a algún parque máis do municipio. A nosa intención é despois ir cubrindo todos os parques infantis do noso Concello, os demais é a influencia naturalmente, como pode ser Escarabote, Cabo de Cruz, os de maior as maiores localidades do Concello con maior población e que con maior número de nenos. A cuestión non é cubrir todos os parques infantiles, sería unha barbaridade, pero sí os máis principales desta radio do centro urbano. O Concello xa abriu o proceso de licitación desta obra, polo que as empresas interesadas poderán presentar as súas ofertas. O prazo remata o vindeiro 27 deste mes de outubro.